Roda de prensa e para facer unha valoración, vamos, dos resultados electorais, en fin, após da xuntanza da executiva. Xa sei que ante tamén o fixo noso compañeiro Paco Jorquera, pero en calquer caso, pois agora reiteraremos a nosa posición dende o punto de vista da executiva nacional, non? Eu naturalmente volverei a decir que aceitamos plenamente a decisión do pobo galego. Eu tamén quero decir que por nós e de logo por min personalmente, que esa decisión que tomou o pobo galego pois sexa útil, verdad, para ese pobo, para mellorar as cousas, o cual non significa que nós non, e eu de logo non, en fin, temos que comentar, ou teñamos que comentar, que dende logo, bueno, nós nos tememos que vai haber unha situación política, social e económica nos vindeiros tempos, bueno, que van a ser moi duros, o gallá nos equivoquemos, me equivoque absolutamente, e dende logo tampouco vou a ocultar que para nós, para o Bloque Nacionalista Galego, dende logo, pois tamén é motivo de preocupación que Galiza poida encaminharse hacia a irrelevancia política no contexto do Estado español nun momento xusto en que Euskadi e Cataluña pois acentúan, por decirlo así, o seu perfil, verdad, como nación, como pobo, e desde logo, evidentemente, en consecuencia, o seu peso político no Estado, non? Quixera, polo tanto, tamén decir que aceitamos con toda claridade que o Partido Popular ten a maioría dos escanos e, polo tanto, o goberno, pero eso tampouco me leva a non comentar que ten a maioría dos escanos, pero, sin embargo, é obvio e a luz dos resultados, a vista dos resultados está aí, non ten apoio da maioría social deste país, que parece unha cousa así, verdad, extraña, pero é simplemente así. Eu, de logo, sí creo que a maioría dos galegos e galegas non refrendaron a política de Núñez Feijóo, e eso se manifestou nas urnas, no resultado, o cual, volvo a decir, non obvia para recoñecer que legítimamente será presidente porque ten a maioría dos escanos. E tamén en este terreno, pois, decir que nos, desde logo, felicitamos a todas e cada unha das forzas políticas polos seus resultados, non? A todas e cada unha, polos vos, e no caso de que sean peores, pois cada un que valore como queira, pero logo a nosa expresión. Dito eso, nos volveremos a decir que o resultado electoral do Bloque Nacionalista Galego é un moi mal resultado electoral, sin paliativo ningún, evidentemente cunha importantísima perda de apoio popular, e dende logo que nos coloca conscientemente a todos e todos, en fin, como organización, e iso é así, conscientes de que estamos nunha situación como organización objetivamente moi difícil, non? En calquer caso, nos tomamos humildemente nota naturalmente desa mensaxe, e o que podo facer aquí en nome do Bloque Nacionalista Galego é pedir humildemente disculpas polo que puidemos facer mellor e non fixemos, e a partir de aí, dende logo, pois nos o que vamos a facer, como é lóxico e como é normal, é abrir un profundo proceso de reflexión colectiva, adotando as novas medidas, todas aquelas medidas necesarias, sexan de índole política ou organizativa, que dende logo nos leven dende a actual situación a aumentar a confianza social no Bloque Nacionalista Galego, na nosa organización como instrumento político útil para Galiza, unha organización que, como podedes entender, eu sigo acreditando nela plenamente, non? En este sentido, pois, a Executiva Nacional, naturalmente, en ese marco que vos acabo de relatar, toma naturalmente a decisión de convocar inmediatamente o Consello Nacional para o vindeiro sábado, e polo tanto, bueno, pois iniciar desde logo co máximo órgano de decisión do BNG, en fin, que na ten que tomar, pois, a iniciar ese proceso a que me refería anteriormente, non? Bueno, polo tanto, non somos conscientes de que para nós, volvo a repetir,
ábrese unha etapa difícil, non sei se chamalo travesía do deserto, pero así é, e en calquer caso, coa conciencia de que as decisións que tomemos teremos las que tomar coa cabeza fría e, dende logo, pois, tentando buscar superar esta situación na que, naturalmente, estamos, ¿no? Eu acabo dicindo que volvo a agradecer a afiliación do Bloque Nacionalista Galego, intensísimo traballo realizado. Agradezo aos candidatos e candidatas do BNG o esforzo que puxeron na tarefa de conseguir o mellor resultado electoral posible para o Bloque Nacionalista Galego, e, dende logo, agradezo especialmente a Paco Jorquera, que se teña deixado o mellor de si mesmo apel neste empeño, ¿no? Tamén a moitos e moitas que, sin ser afiliado do Bloque Nacionalista Galego, nos apoyaron nesta campaña electoral, e, por suposto, os miles de galegos e galegas que nos deron o seu apoio. Polo tanto, eu que quero reiterar, porque así o fixamos e o dixamos antes da campaña electoral, é que o Bloque Nacionalista Galego usará a forza que nos deu libremente o povo galego, dende logo, para seguir facendo frente ás políticas do Partido Popular. Absolutamente con toda claridad, esas políticas de saqueo do povo para seguir cebando a banca un día tras outro, dende logo, o Bloque Nacionalista Galego usará esa forza que nos deu o povo para defender outro camiño para o noso país. Nós seguimos claramente apostando polo cambio de rumbo necesario, que pasa pola democracia, pola soberanía para Galicia, polo tanto, por maior autogoberno real para este país, para poder tomar decisións, polo cambio profundo, radical das políticas económicas e fiscais, pola defensa dos dereitos laborais ou sociais, e, dende logo, polo dereito a vivir e traballar con dignidade no noso país, ¿no? Tamén, evidentemente, como é obvio, seguiremos apostando por outro modelo antagónico co da emperatriz Merkel, co da troika, co do capital financiero, dende logo antagónico co Partido Popular.